Os gobernos de Porto do Son e Ribeira darán un paso máis na liña de colaboración que manteñen dende hai tempo coa posta en marcha de forma conxunta dun novo proxecto. Trátase da reforma de estradas que uniu o núcleo de Oleiros co lugar sonense de Basoñas e para poder acometer a actuación solicitaron unha subvención á vicepresidencia da Xunta. Co Concello de Porto do Son estamos colaborando pois en múltiples actividades e proxectos común. En concreto, en estes momentos, pois pedimos unha subvención conxunta para arranxar unha infraestructura que une os dous concellos, en concreto o lugar de Oleiros a través de Campo de Patas con Basoñas e San Pedro. Xusto desde esa división pois vamos a facer unha actuación de cerca ou que supera o quilómetro de ancheamento da misma. Pois esta subvención se pide á Xunta de Galicia a través de Agader. Bueno, o proxecto supera lixeramente os 50.000 euros. O proxecto ten como obxectivo mellorar a seguridade viaria mediante as obras para ensanchar a calzada, así como a instalación de beirarrúas nalgúns tramos. Así mesmo está previsto instalar a rede de recollida de augas pluviais. Non, a propia proxecto xa ao pasar de escasamente 4 metros de rodadura aproximadamente a 5 metros e medio, pois xa supón un incremento importante da seguridade vial, non? Pero digamos que nos tramos que máis se utiliza pola xente, pois xa entra dentro da competencia de cada concello, xa ten un ancho superior a este que estamos falando, que prácticamente é rodadura e o lugar de salida entre estes dúas parroquias, non? Manuel Ruiz explicou ademais a actuación conxunta para sacar adiante a Escola Taume. Outra das actuacións que temos solicitado co Porto do Son é unha escola obradoiro con dous módulos, que sería o de pintura e o módulo de jardinería. Pois unha vez máis, como as aulas e os lugares temos homologados, sería en Ribeira, pero despois sempre temos o acordo da distribución dos alumnos, ambos os dous concellos, pois traballan indistintamente nos dous.